Un centenar de persoas participou esta mañá na convocatoria do Partido Popular. Co respaldo da Fundación Miguel Ángel Blanco, a formación organizou un acto na Praza da Liberdade para homenaxear as vítimas do terrorismo. No 25 aniversario do seu asasinato, Domínguez recordou especialmente a figura do concelleiro popular de Ermoa. Hai hechos que cambian sociedades. No tengo la mínima duda de que el asesinato, vil asesinato de Miguel Ángel Blanco, cambió la sociedad española y la cambió para siempre. Pero eso no debe permitir que olvidemos, no debe permitir que caigamos en la complacencia. Tenemos que seguir recordando todo lo que fue sucediendo en aquel tiempo. O líder do PP pontevedrés insistiu na importancia de que as novas xeracións coñezan a figura de Miguel Ángel Blanco. Creo que es más necesario que nunca que entre todos hagamos una labor de memoria. Una labor de memoria que en estos momentos están tratando de reescribir precisamente aquellos que apoyaron a los asesinos. No se puede consentir que la ley de memoria histórica esté escrita por el Partido Socialista y por Bildu. Domínguez fixo un chamamento a evitar os núcleos de poder independentistas, alertando de que os que avalan estas actitudes non están só no País Vasco. Lamentou tamén que o PSOE e o BNG non participaran neste acto. A preguntas dos medios de comunicación, acusou ao Bloque Nacionalista de compadreo con Bildu. Yo he querido decir que hay muchos nichos todavía a nivel político, no tan lejos de aquí, que es lo que he dicho, que hay cierto apoyo y cierto compadreo con determinados partidos como Bildu. A eso, por ejemplo, te puedo decir que el BNG y Bildu coinciden en muchísimas de las tesis. No acto si estiveron representantes de Vox, de Ciudadanos, de sindicatos policiais como o SUP ou a Asociación Unificada de Gardas Civís. Tamén asistiu a filla dunha vítima de ETA, o policía local de Portugalete Jesús Lolo Jato. No 1978 os terroristas disparáronlle, deixándoo nunha cadeira de rodas.